comentar o profesor Balboa que se ten que marchar en 10 minutos, entón, se alguén ten preguntas que estén máis, bueno, dirixidas a él, pois sería que las empezaríamos. Entón, eu creo que aquí xurdiron cuestións ben interesantes por parte de todos os ponentes e agora tedes a oportunidade vos de falar. Sí, hola, moitas gracias. Con respecto ao que se estaba comentando agora por profesor Edelmiro sobre a remuneración do que debe ser os bens e servicios que dá o monte, realmente, por exemplo, aquí hai cousas que non se falaron, non? Por exemplo, a auga. A auga, hai comunidades de montes que é unha cousa que non se estudiou ou se estudiou pouco, as comunidades de regantes, de regantes non, máis ben de comunidades de veciños que se abastecen de auga, que moita desa auga ven de montes veciñais. Claro, exemplo é a cooperativa Coxampo, que está no sur de Pontevedra, e, bueno, é un ben común tamén a auga que ten o seu valor, non? Por eso, aproveitando que está aquí o profesor Díaz Fierros, que tanto traballou esos temas, por exemplo, canto costaría toda a auga que está consumindo certos cultivos intensivos, non? Se o valoráramos en termos económicos. Eu coñezo traballos que están feitos por profesor, onde se cambia dun cultivo a outro e o consumo de auga é moito maior, non? Por exemplo, eucaliptos frente a pradeiras. Canto vale esa auga que non chega aos encoros, por exemplo? Canta enerxía hidroeléctrica estamos deixando de aproveitar? Bueno, podíamos poñer moitos exemplos. Ao que vou é aos servicios ecosistémicos, ao capital natural, todo isto que non está sendo contabilizado, non? E hai cousas que sí se poden contabilizar, como é o CO2, o carbono que estamos fixando, as comunidades de montes, repito, a calidad das augas, o suministro de augas en boas condicións, o patrimonio arqueolóxico, o patrimonio cultural e o patrimonio natural, que ligado un pouco que viña dicindo a visión do tema forestal e do tema do... Eu tamén quería falar deso, da visión do medio ambiente desde un pouco que foi aquí corporativa, non? Que moito non nos estamos beneficiando en Galicia da biodiversidade, da riqueza que temos en Galicia, por exemplo, a Rede Natura, a mitade da media nacional, pero non só a mitade, somos por debaixo, o único que temos que nos gana que podemos gañar, digo, é Ceuta e Melilla. Porque a veces nos dicen, non somos os últimos, superamos a Ceuta e Melilla. Eu creo que tampouco é un mérito, non? O tema de como se levou a xestión da Rede Natura sin contar cos veciños, impoñéndolle unhas normas, que non eran consensuadas co tema que se estaba, bueno, as prácticas habituais. E de aí, na PAC, o pouco caso que se está facendo a todas esas axudas que deberían ir aos agricultores e gandeiros que moitas veces ven a Rede Natura como un problema, máis que unha oportunidade. E iso, para min, está o profesor Edelmiro, que sabe moito máis desto de min, que a min, por onde van os tiros da política agraria común, é por remunerar todas esas externalidades positivas que o que quera a sociedade que faga o agricultor. Non as macrogranxas polas que están apostando en estes momentos como o paradigma da eficiencia da produción, non? Moitas gracias. Bueno, por alusións, o que se pode contabilizar, evidentemente, é a cantidad de auga que consumen máis ou menos os bosques, os distintos tipos de uso, eso non tería maior problema. O que sí xa é unha cousa moito máis complexa é poñerlle precio. Poñerlle precio a algo que non ten realmente un prezo de mercado, non? Porque unha cousa é a auga que cando abrimos a billa, que é un prezo que tamén non responde normalmente os custes que ten ese factor, ese recurso, vamos, e outra cousa son os prezos, vamos a chamarlle,
de unha externalidade, como no fondo pode ser unha auga corrente neste sentido. Mañán, non vou poder estar aquí porque vou asistir precisamente a un curso que se organiza na Fundación Juana de Vega precisamente sobre este tema concreto, non o da auga, sino en xeral sobre a contabilidade natural. En que medida podemos non só contabilizar os recursos, sino, sobre todo, os prezos que pode ter cada un destes recursos. En este sentido, creo que tamén, eu creo que falta, podía estar aquí, algún representante, por exemplo, da Universidade de Vigo, concretamente, hai uns anos, fixera unha enquisa en montes de propietarios de Mancomún, precisamente sobre o valor que eles estimaban que podía ter o monte como paisaxe ou como usos non productivos. Concretamente, falábase tamén das especies frondosas, etc. Aí se chegaba a unha serie de conclusións, había unhas valoracións propias dos comuneiros e un camiño para ir adiante. Sinto non poder ter respostas definitivas, o único que podo decir é que é algo que se está traballando, que xa se leva tempo traballando sobre os prezos que poderían ter estas externalidades, pero por unha parte, aínda non se chegaron a conclusións neste sentido, e por outra, creo que o mercado e as administracións parecelles unha cousa moi interesante e tal, pero van por outro lado, non? O sea, eu creo que nese sentido, nunca nas contabilidades dunha administración meteron o capital natural de alguma maneira, non? Unha cousa é que sí, que falen del, pero outra cosa é que na realidade o teñan en conta. Alguén na mesa quere... Queda. Sí, Alejandro. Non, simplemente ainda que son académico, podeme ver a pragmática. Este preámbulo é para decir o seguinte. Sendo moi interesante a contabilidade de todos os métodos de valoración dos bens públicos, onde hai avances significativos, supoño que comentaba ahora Villacerros eran os traballos de Mario Soliño e hai outros traballos que están feitos na Universidade de Santiago. Esta é a parte académica. A parte pragmática. Eu creo que, sendo relevante iso para realzar a importancia dos bens públicos, eu creo máis nos avances graduais para a súa retribución, e ver que pasos se van dando e que pasos de forma realista se poderían dar. Nese sentido, na caixa de ferramentas do que é a actual política agraria común con todas as súas deficiencias, hai ferramentas que se poden utilizar para ir retribuindo parte destas funcións. Por exemplo, a mellor aquí en Galicia escandaliza, vou decir, pero parte das axudas agroambientais poderían destinarse a retribuir determinado tipo de aproveitamentos, se considera que son socialmente interesantes nos montes veciñais. Hai axudas públicas xa neste momento que se están concedendo a formas de aproveitamento gandeiro extensivo dos montes veciñais. E iso podría desenvolverse moito máis. Entón, creo que ao lado da valoración para realzalo é importante o de avanzar digamos, na aplicación práctica dese principio de que os montes poden producir moitas máis cousas. Iso no caso de bens públicos. No caso dos bens privados, eu sinto moito repetir, como estou repetindo o que vou dicir agora, é fundamental ter claro que se están producindo bens para o mercado. E, polo tanto, se se quere que teñan viabilidade, non é cuestión de convencerse, sí, moi ben, tal. É ter claro que se trata de ter produtos que teñan saída no mercado, que a perspectiva non é a materia prima, senón o conxunto da cadea productiva, e a partir de aí ver como nas mellores condicións a comunidade veciñal pode sacar partido diso e se pode ser para o conxunto da parroquia ou lugar según o tipo de montes. Mais preguntas? A min asalta a dúda despois da intervención de Miguel López se o maior reproche que se lle pode facer ao sistema de Mancomún pois é precisamente a súa antigüidade, non? É dicir, se o sistema de cuotas do dereito xermánico pois ten o defecto de que é moi antigo, que non é aplicable ou a súa aplicabilidade pois é moi cuestionable, non? Pero isto rompe un pouco co que se dixo sobre a escasa vinculación dos comuneiros con este tipo de actividades.
Estamos todos de acordo en que os usos posiblemente son os que, non, posiblemente non, necesariamente son os que xustifican a funcionalidade. A min cabenme moitas dúbidas de que esa aplicabilidade que vostede establece, de que sexan os propios consellos os que establezan os vieiros de, digamos, de comercialización, sexan os útiles, precisamente por isto que se falou antes das discordancias internas que existen entre os propios concellos, non? É dicir, estamos todos de acordo que, en fin, o século XXI é outra cousa, o século XIX é outra, evidentemente, que, bueno, a comunidade xermánica, pois, tuvo uns orixes e tal, pero non creo que, repito, que o feito de que sexa precisamente unha institución arcaica xustifica a súa desaparición. A introducción de elementos, digamos, da propia administración na organización, a min prodúceme, pois, en principio, repelús, con todos os respetos. É dicir, se estamos combatindo, en fin, ainda que sea dialécticamente, de alguma maneira, as intervencións que se fixeron na Arbuicona, etcétera, de alguna outra maneira, os poucos vehículos, digamos, enxebres, por decirlo de alguna maneira, que permanecen, teñen que desaparecer per se en máis dunha administración sempre cuestionable, pois, en fin, teño ese tipo de reservas. Bueno, hai algunha cousa máis, pero non quero monopolizar, gracias. No, estaba por decir de mellor completar unha ronda despois, pero realmente interveño, porque en ningún momento, e se que quedou a ambigüedade del Faba agora, en ningún momento cuestionei a figura da comunidade de Montes Veciñais en Mancomún, nin dicen como era de orixe xermánica, é moi arcaica e para ser modernos hai que eliminala. No, pero pensei que estaba posto na miña boca, e porque era referíndose a mí. Eu, o que si falei é de que hai un problema. Por resumirlo, a figura dos Montes Veciñais en Mancomún históricamente era propiedade común, pero uso individual, na maior parte, ligado ao aproveitamento, á actividade agrogandeira dos comuneiros. Cos cambios que se dan nos últimos 50, 60 anos, con procesos que describiron moito mellor do que podo facelo Balboa e tamén Ana, con eses procesos, iso rómpese. E hoxe o que temos é uns espacios autonomizados, independizados da actividade económica dos individuos que son propietarios. E iso plantexa un reto diferente. Por que? Ou se configuran unidades productivas aí, ou se cede a alguén para que as configure, pero o comuneiro é o propietario, normalmente non é usuario, excepto se para a leña, recollida da leña ou tal. E o que eu plantexo non cheguei a explicitalo, é que igual falei de reforma agraria e de tocar os dereitos sociais da propiedade pensando principalmente nas terras de propiedade particular. E digo que nas terras de Monte Veciñal non dixen nada, pero aproveito para dicirlo, que sí hai que reforzar a propiedade veciñal, pero ao mesmo tempo dar moita máis autonomía en canto aos negocios xurídicos sobre a propiedade veciñal, para autonomizarlo. E isto último, o dos negocios xurídicos, dar máis flexibilidade á hora de cesións a outras persoas ou entidades, sobre todo comuneiros, sobre todo grupos de comuneiros que podan aproveitar as terras. Iso ali onde hai comunidade. E depois temos un problema que temos que afrontar de frente, vale a redundancia. Temos un gran número de comunidades que ou non está constituída ou non funciona a xunta rectora, porque normalmente non queda prácticamente poboación, excepto os que van de fin de semana. Eso témolo. É dicir, eu vivino directamente no traballo de campo que fixemos nos anos 90. Ou comunidades que se constituíron só a instancias dunha empresa de servicios forestais para solicitar unha axuda ao repoboamento forestal. Esa é a súa actividade. Eu digo, neses casos, tenemos que decidir que facemos. A miña proposta, nese caso, se houbera un Consello de Comunidades de Montes Veciñais que puderan facerse cargo desa xestión, magnífico. Non o temos. De haber intervención pública en canto á xestión, eu creo que ten sentido ali onde non hai comunidade ou ben hai valores ambientais a protexer. Non pretendo con isto dar toda a solución, pero non cuestiono, o que sí quería deixar claro, porque non cambiei tanto nos últimos anos, e a xente que hai aquí de comunidades coñeceme, non cambiei nos últimos anos. En ningún momento cuestionei, digamos, a figura das comunidades de Montes Veciñais en común. Sí creo que é imprescindible adaptala aos tempos actuais en que os comuneiros non son productores agrarios, a inmensa maioría.
Non, vamos a facer, porque senón se acaba convertindo en un debate a dous e hai moitas palabras pedidas. Entón, de momento, eu teño anotado unha palabra ali no fondo, dúas palabras aquí diante e agora aí vexo un terceiro. E cuarto. De acordo, entón empezamos polo fondo, vamos de atrás adiante. Sí, o profesor Edelmiro falaba das externalidades a retribuir. É unha das externalidades, o tema do eucalipto non saliu aínda, pero unha das externalidades que xa non é externalidade é a fixación do CO2 e, curiosamente, eu non son pro eucalipto, son máis stop eucalipto, pero curiosas non, a sinalar ou salientar é que a fixación o sumidoiro de CO2 máis importante son en plantacións forestais xoves e no caso de eucalipto precisamente é un sumidoiro de CO2 neste momento de quecemento global moito máis intenso que as frondosas caducifolias, aciñeiras, carballos, castiñeiros, etc. Polo tanto, esa retribución sería paradoxal no senso de que podíamos, si facemos fincapé no crecemento global, pois vamos a retribuir de algún xeito aqueles elementos que contribúen a ser sumidoiro importante de CO2. Volvo a repetir que as contrapartidas son moito peores, pero quero sinalar, eu pola tarde farei un flash deste asunto, pero neste momento quero sinalar esa circunstancia, non, Edelmiro, de que é un sumidoiro importantísimo, non solamente o eucalipto, sino especies de crecemento rápido. E remato, no pulmón, a mí non me gusta dicir pulmón verde, son oxígeno verde, porque os pulmóns respiran oxígeno, sacan CO2, non ao revés. Por lo tanto, nos oxígenos verdes, macrooxígenos verdes, como é a Amazonia, con equilibrio forestal de madurez, o balance CO2 oxígeno está así. Nas plantacións xoves, nas latitudes templadas, as especies de crecemento rápido son sumidoiros terribles, tremendos, fortísimos de CO2. Por lo tanto, ese tema é importante nestes momentos do crecemento global. O eucalipto é un gran sumidoiro de CO2, pero para mí, xa o digo filosóficamente, ten outras contrapartidas, refírome a eucaliptización masiva, máis importantes, máis que o sumidoiro do CO2. Gracias. Na mesa, se queres contestar. Bueno, pois entón damos paso a Carlos. Aquí, na segunda fila. Eu teño unha doble pregunta, espero non enrollarme moito. Algúns dos conflitos intercomunitarios dos que falaba Ana sobre a condición de comuneiro é todo un tema e ao mellor, non sei se mañán haberá tempo para falalo se é de interés. En todo caso, porque a condición de comuneiro, que en principio parecía clara, estaba pensado por unha poboación estática e non móvil e se adapta bastante mal a unha situación na que a población é máis móvil, non? Entón, moitas veces, moitas comunidades están rexidas por xente que técnicamente non reside, polo menos pola semana, porque traballa fora e ven o fin de semana. Pero moitas veces esa é a única poboación nova que hai e é a que ten máis capacidade de organizar a comunidade. En todo caso, eso eu o englobo no apartado da ahora se utiliza a palabra resiliencia, da adaptabilidade, non? Que o profesor Lobo ten destacado nos seus estudos, a comunidade ten capacidade de adaptarse ás circunstancias para sacar no monte veciñal aquilo que necesita. E eu quería preguntarle precisamente ao profesor Lana se iso ten apreciado nos traballos da que él chamaba la segunda Ostrom, porque unha das críticas que se le hacía era que tenía una comunidad como estática y no cambiante. Cuando ella estudió, precisamente una de las cosas que estudió fue
la adaptación a las circunstancias para el mejor aprovechamiento del recurso. Y sobre esa adaptabilidad, una segunda pregunta para o profesor López Iglesias é, tendo en conta o problema económico, o problema demográfico, que para min é o problema máis importante que ten, o atranco máis importante para esa adaptabilidade a novas circunstancias, que cree que se hai xa comunidades que polo peso demográfico, pola inexistencia que xa non van a ter esa capacidade de adaptabilidade a un entorno tan cambiante. Gracias. Gracias pola pregunta e a resposta é sí e non. Como comentabas, cando fixen referencia aos conflitos intracomunitarios, como sería isto, non? Xente que máis, efectivamente, ten moito que ver ca mobilidade, ca alto nivel de mobilidade que hoxe temos, non? A residencia no rural, neses lugares, moitas veces conleva traballo no urbano, non? Non acabas de facer os días necesarios estipulados pola lei para ser un comuneiro legal. E a tua comunidade é resiliente o suficiente, adaptas o suficiente para non ter unha problemática contigo e conservarte de comuneiro. Sí? Hasta aí falamos de resiliencia en positivo, pero as comunidades non son igualmente resiliencias en positivo con xente que ven nova. Esa mobilidade é a que causa conflictividade. Por iso dicía que moitas veces non é tanto a lei, que está clarísima e además que conserva a esencia histórica, non? O monte para quen habite nese lugar, para que aproveite a población que reside ali. Nesto non mudou nada, non podemos botar culpa, digamos así, non? A administración. Pero que pasa? A idea de comunidade que temos na cabeza. A comunidade é unha creación, a comunidade é unha construción cultural, non? Que muda a conveniencia do suxeito. Entón, o que está pasando nesta situación nas comunidades é que estamos moi resilientes, moi abertos, moi adaptados a aumentar a comunidade con xente que xa pertenecía, que tiña lazos, que ten lazos con esta población, pero non para asumir que xente nova de outros lares, estamos falando de moita xente de estranxeiros, xente de cidades distantes, xente tal, veña a vivir ao noso núcleo habitacional e disfruten en igualdade de condicións que os de sempre. E iso é o que crea conflito. E ten moi referido a eso. Claramente teñen dereito por lei. Por eso non se chega nunca a conflictividade judicial, porque a comunidade sabe que non ten situación. Pero crea unhos descontentos internos tales que moitas veces acaba afectando moito a xestión do monte. Entón, temos esa doble disfuncionalidade, non? Hai que ver os dous lados, non? E o futuro é adaptarnos a estas neorrurais. Neorrurais que, insisto, e creo que xa o deixei claro na miña intervención, tamén teñen que adaptarse ás fórmulas de convivencia impostas pola propia comunidade. Estamos falando non dun open access, non desa que chego e xa está. Non hai normas, aquí hai normas e hai unha comunidade moi concreta, non? Entón, a adaptación ten que vir por un lado e polo outro para non crear estas disfuncións. Sí. En lo que a mí corresponde, debo hacer una aclaración, y es que Elinor Ostrom no estaba enamorada de los comunales, no decía que los comunales eran la mejor forma, no. Lo que su método de trabajo era recopilar estudios de casos, que además se habían elaborado con criterios distintos y, por tanto, es difícilmente codificable todo con los mismos rasgos, pero lo que acumularon fue pues varios miles de estudios de caso a lo largo de todo el mundo para identificar variables que permitían reconocer cuándo se fracasaba y cuándo se tenía éxito. A partir de ese análisis transversal de multitud de casos, detectó esas ocho características que he destacado ahí y que son bastante conocidas, ¿no? Entonces, quiero decir, Ostrom era consciente, y lo dice, hay sistemas comunitarios que fracasan. ¿Por qué? Pues bueno, no tenían esos rasgos. O sea que tal vez el no disponer de sanciones graduadas, el no tener claramente delimitados los límites del recurso, que puede dar lugar a choques, pero claro, en el choque, en el conflicto, se puede resolver precisamente eso o llegar a un arreglo que es necesariamente un arreglo colectivo. Cuando uno puede ganar, ya no hay necesidad de arreglos colectivos porque tú ya has ganado, tú tienes más fuerza que el otro y le has impuesto la solución. Pero cuando hay una situación de empate o es difícil encontrar una victoria definitiva, la necesidad de establecer arreglos colectivos, la necesidad de llegar a un acuerdo de cooperación es clave, ¿no? O solo te queda esa salida. Quiero decir, el comunal es el resultado, en parte, es el resultado de esa dinámica de conflictos, que por eso
me ha interesado mucho la exposición que ha hecho Ana. Pero a lo que íbamos del análisis dinámico, claro, es bastante complicado. Lo había puesto en la diapositiva y para entrar un poquito en lo que es el análisis que plantea en esa segunda etapa, el Elinor Ostrom, en el que hace un mayor uso del concepto de Social Ecological Systems, de sistemas ecológicos sociales, por tanto, con una visión más holística de lo que es la interacción entre el entorno ecológico y el grupo humano. Y hace también lo que ella denomina el Analysis and Institutional Development Framework, un modelo de análisis en el que se propone analizar la interacción que se produce dentro de lo que denominan las action arenas, los espacios de acción o de interacción entre los sujetos, que están influenciados por variables externas, entre las que se encuentran las características del medio ambiente, las características del grupo y las reglas que han asumido los actores. Y dentro de eso, con esas coordenadas sociales, institucionales y ambientales, se produce la interacción, el juego de interacciones entre los diferentes agentes involucrados, ¿no? Entonces, plantea ahí una metodología para analizar cuáles son las lecturas que hacen los agentes de esas situaciones y cuáles son sus respuestas. A todo esto añade un análisis de lo que son los diferentes tipos de reglas de carácter más constitutivo, reglas de carácter más operativo. En fin, se ha desarrollado todo un modelo más elaborado para entender precisamente en qué contexto se producen estos fenómenos de resiliencia o de cambio, de transformación. En otra parte de la literatura sobre este asunto, lo que se denomina el institucionalismo crítico, habla en términos de bricolaje, o sea, que ya no sería tanto un diseño previo, un diseño en términos de elección racional, cuál es el mejor diseño para el comunal, para estos arreglos colectivos, sino en términos de bricolaje institucional. Esto es una serie de autores que están trabajando en esa línea, en la cual las relaciones de poder, los recursos de los que disponen los distintos actores están influyendo en los resultados. Por tanto, esto que decía antes de un diseño que es intencional o es procesual, estaría diferenciando estas dos características. En la segunda Ostrom hay un intento de ir más allá de lo que es el individualismo metodológico, el pensar que el individuo es soberano y, por tanto, toma sus elecciones aislado del mundo, que es una mónada, que es un ente autónomo, y intenta plantear un análisis más complejo. Yo creo que es un planteamiento interesante. No sé si te he contestado. De todas maneras, quería aprovechar esta oportunidad de volver a Ostrom y a sus problemas para plantear, para volver sobre algunas de las cosas que se han planteado aquí. Porque, claro, Edelmiro, claro, como economista, obviamente lo plantea, como es natural, en términos de renta. Lo que no es sostenible, lo que es insostenible económicamente, acaba siendo insostenible probablemente en muchas otras facetas, ¿no? Pero en fin, el asunto es tan complicado que requiere una reflexión, ¿no? Porque, claro, la opción del mercado, el mercado es algo muy cambiante y el mercado está requiriendo o requiere estrategias o capacidades muy diversas en diferentes momentos históricos. Siempre la escala, las economías de escala han tenido importancia a la hora de enfrentarse a la capacidad de competir en los mercados, de buscar interlocutores, de disponer de información suficiente. Bueno, y uno de los elementos que se ha señalado aquí es esta diferencia entre el tamaño, por lo menos en términos de superficie media, de los montes vecinales en mano común, como una ventaja clara respecto a los montes privados que no tienen una dimensión suficiente. Pero, claro, ir más allá
Esta es una parte de las economías de escala que tiene que ver con la propia unidad de explotación. Pero más allá de esto, el enfrentamiento al mercado, las economías de escala que requiere son distintas, primero, y probablemente son mayores, porque disponer o llevar a cabo unas estrategias de mercado, enfrentarse, construir unas redes de proveedores o de clientes dentro de lo que es una cadena de valor en la que las comunidades deberían intentar ganar aquellos espacios que les permiten retener mayor valor añadido, esto requiere volver la vista a otra, quiero decir, pensar otra vez en términos de comunidad y construir a diferentes escalas. Lo que he señalado antes de el reproche que se le hacía a Ostrom, de que esto vale para un pueblo pequeñito, esta capacidad de interactuar y tal, pero no vale para los problemas generales a los que nos enfrentamos, precisamente la literatura en ciencias sociales en la última década está produciendo mucho, está reflexionando mucho, está discutiendo y están publicando muchas cosas en torno a todo este asunto al que me he referido de la multilevel governance, el gobierno o el manejo a diferentes escalas. Y, por tanto, aquí probablemente estamos ante un problema de cómo escalar, de cómo reescalar, de cómo constituir. En el mundo de las cooperativas habla de cooperativas de segundo grado, ¿no? Pues y de tercer grado, pues de subir a comunidades o a asociaciones de comunidades que puedan diseñar estrategias y avanzar en esa dirección. Pero bueno, eso... Bueno, pues... No, estaba dicindo unha cuestión técnico-idiomática. Trato de responder o que planteaba antes Carlos, pero antes que pon sobre a mesa José Miguel. De nada, coa referencia que fixo os economistas non me sinto ofendido. Nesto de que só pensamos en la rentabilidade, tampouco, non me sinto ofendido. No, eu intentei expresar unha idea máis elemental e é os usos que queiramos que se produzan nos montes veciñais teñen que ter unha renda adecuada para aqueles que o levan a cabo. Non entrei en cuestión de... E o que si dixen é, de economías de escala, creo non ter falado. Sí que falei do problema da cuestión do tamaño medio, pero non para destacar, mira que economías de escala teñen, por exemplo, a produción forestal dos centros hectáreas, tampouco... Non, era por contraste en que nas terras de monte de propiedade particular temos un problema de que ou hai unha agrupación para explotación en común ou son inviables. Cando miramos, a mí aproveito para decir, sempre escoito a cifra esta de que en Galicia hai 670.000 propietarios de terras de monte. Creo que ven dunha enquisa de cando se fixo o primeiro plan forestal. Eu vexo que hai cerca de 1.700.000 propietarios de fincas rústicas, titulares catastrais de fincas rústicas, e se miro ao meu redor na miña familia, que obviamente tamén somos propietarios, e eu, máis ou menos é raro un propietario que non teña algunha parcela de monte, por lo menos onde se dividiu. Eu son dunha zona onde se partiu na primeiro tercio do século XX. Co cual, era para decir a pulverización da propiedade individual, eu creo que é moito maior que esos 670.000 propietarios que saen nas cifras habituais. Entón, 200 hectáreas non era para destacar que era que, en principio, non teña un obstáculo insalvable do punto de vista da base territorial e o que hai é a cuestión máis de enxeñería social, é dicir, como funciona a comunidade e en que medida está adaptada á actualidade. Pero, de cara á viabilidade, eu mencionei a cuestión das cadeas productivas e non quero estender nisto. Non asociado a economías de escala. O que, máis ben, eu creo que pode haber inserción en cadeas productivas con produción en pequena escala se un sabe buscar, por exemplo, pequenos frutos. Na zona da Ulloa hai un par de industrias de pequena escala que están tendo moito éxito, se falta fago publicidade, co seu desenvolvemento. En Folgoso de Courel, coñezo directamente dúas empresas de pastelería e algo coñezo de como se levaron a cabo a partir de castaña. Iso xera, digamos, unha demanda dunha materia prima que permite insertarse nesa cadea. Pode ser a pequena escala, pero miremos, ou pode ser ao revés, un parte da produción de materia prima intenta insertarse. O exemplo que me ven agora a cabeza non é dun monte veciñal, pero ten máis mérito, eu creo, que dos montes veciñais, que é o caso da experiencia de Montecabalar na Estrada, que é a agrupación de centos de propietarios nunha cooperativa, propietarios individuales, para producir, en gran medida, había tamén outras producións, pero carne de cabalo. E o que fixo foi intentar insertarse na cadea productiva. Como? Poñéndose en contacto cun centro de investigación e con industrias para a elaboración de embutido derivado do cabalo. Entón, referíame a eso, a necesidade
Non ten por que ser a gran escala, pero ter sempre en perspectiva a viabilidade desas... E se dou importancia ao mercado, eu non santifico o mercado e son consciente que o mercado vai cambiando e non se trata de, digamos, producir en función da última cotización. Pero é porque teño o convencimento, na sociedade en que estamos, é unha sociedade capitalista. Podemos falar da sustentabilidade ambiental, lo que queramos, pero o que rixe é os mecanismos de mercado. E aí son moi clásico. Nunha sociedade con este tipo de estructura de funcionamento económico, os mecanismos de mercado acaban marcando a pauta, polo menos en todo o que se xera actividade económica. Que irámoslo ou non. No momento en que aparece unha oportunidade de mercado, se as comunidades de montes veciñais en Mancomún non intentan insertarse adecuadamente, acabará chegando unha empresa de eólico e plantando ali porque apareceu unha oportunidade nunha produción dun ben privado que é enerxía renovable. Entón, eu creo que non nos santifico, se podemos modificarla mellor, pero, por lo menos, ser consciente das tendencias que teñen. E conecto isto cunha pregunta que planteaba que se hai comunidades que por factores demográficos, máis ou menos, non teñen posibilidade ou teñen moi difícil reactivarse. Isto está ligado a outra cuestión. Se hai certas zonas rurais de Galicia onde parte das aldeas e incluso casi parroquias enteras en algún caso están nun proceso de despoboamento irreversible. A miña resposta, a miña impresión é que sí. Non é que me guste, de novo, para evitar confusión, non é que diga, non, é que me encanta, é que sí. E por qué? Pois porque a estrutura do poboamento é un produto histórico. E ao mudar as condicións, eu, aos que me tedes escritado nalgúna conferencia, ao mellor se escritades esta anécdota, para mí é moi ilustrativa. Un cambio fundamental nos últimos 50 anos é a mobilidade da poboación. Mobilidade diaria tamén, a posibilidade de... E a anécdota é, eu son dunha aldea a menos de 20 km de Ourense. E cando era rapaz, sempre me lembro, cando íbamos a Ourense as poucas veces, bueno, era para mí un acontecemento moito máis que ir agora a Frankfurt. Entre outras cousas, porque o coche de línea levaba 2 horas menos cuarto. A maior parte era camiño, era de terra, non estaba ainda asfaltado, até chegar á estrada de Santiago. Por que comentou esta anécdota persoal? Nese contexto, o aproveitamento das terras tiña que ser protagonizado por poboación que residira ali. E nas condicións en que se podía vivir daquelas. Hoxe en día, se queremos que un núcleo de poboación se manteña habitado permanentemente, temos que ser capaces de ofrecer acceso a servicios, un ámbito de sociabilidade, con quen son os rapaces, con quen te relacionas, un ámbito de sociabilidade mínimo. Eu creo que hai lugares onde iso vai ser moi difícil reconstruílo. E, de feito, xa temos cada vez máis poboación que sigue traballando en actividades agrarias e reside nunha vila próxima. Eu creo que iso vai ir a máis. Non, me gusta ou non me guste, vai ir a máis. Nese contexto, eu creo que hai entidades de poboación, sexan lugares ou parroquias mesmo, titulares de montes veciñais en Mancomún, que o que son habitantes permanentes ao longo do ano xa non teñen, moitas, ou que queda de persoas de 80 e pico anos, e dificilmente vai haber. O cual nos plantexa a cuestión ante eso. A opción mellor é seguir mantendo a figura e se alguén vai de fin de semana ou chega algún neorrural, ten aí ese capital a súa disposición, ou eu non teño a resposta, fago a pregunta en voz alta. Esa é a mellor situación ou sería máis adecuado, nese caso, sin poñer en cuestión a propiedade, pois algún día volver unha comunidade, buscar alguna forma de xestión pública. Digo pública como encarnación da colectividade organizada, non? Falo do patrimonio forestal do Estado. É unha pregunta que deixo no aire, e xa sei que é moi antipático decir este tipo de cosas, pero é das realidades que temos. Mirade o mapa de onde están os montes veciñais en Mancomún e os que non coñecedes, seguro que todos coñecedes, dadevos unha volta para a zona da Mezquita, da Gudiña, todo o extremo sudoriental de Ourense ou pola Baixa Limia. E veremos a realidade que hai. Quedan aí xa 4 palabras pedidas. Entón, vos pido a todos a máxima e tamén aos ponentes a máxima brevedade. A seguinte que pedir a palabra é unha persoa que está sentada detrás de Carlos, na terceira fila. Sí. No. Non, pois... Hola, saludos a todos. Non sei, Edelmiro, a mí me parece moi arriscado e moi atrevido propoñer unha xestión pública cando en determinadas zonas con comunidades moi debilitadas a administración o que está facendo é debilitalas aínda máis.
temos nos Ancares un porcentaxe de monte veciñal consorciado de xestión pública que a mí non me gusta chamarlo de xestión pública porque non están facendo absolutamente nada de xestión. Si hai algún habitante que quere facer uso deses, pois mira, últimamente se están establecendo xente que veu da crisis da construcción e están reactivando explotacións gandeiras e tal, e están tendo un montón de problemas porque non poden rescindir os consorcios e os convenios porque teñen unhas cargas económicas espectaculares e non se ve, ademais esas cargas non se justifican con ninguna actividade no monte. Entón, como reactivas unha comunidade que ten unha porcentaxe do monte moi alta, consorciada, conveniada, con unhas cargas económicas irreales, infundadas, e está xestionada por unha administración que non fai ninguna xestión? Entón, eso, en este contexto, e ademais eso, por outro lado, pois aló temos o Monte de Agulleiro en Piornedo, que é onde se pasea o oso. Non se pasea polos montes consorciados. E teñen un nivel ecolóxico e ambiental espectacular. E nunca foi xestionado de xeito público. Os mellores montes de maior valor ecolóxico, ambiental de Galicia están en mans de montes de varas ou propietarios privados. Non vayas buscar o oso un monte consorciado porque non va a aparecer. E responder ás condicións de mercado, pois tamén leva a ter agora un montón de terras en Ancares que deberían estar con un uso gandeiro ou de pastos e están con unhas plantacións de piñeiros que agora non teñen ningún mercado. Sin embargo, pois hai 20 anos, pois quizáis tiñan ese mercado. Entón, é un pouco arriesgado todo. Non sei, o de promover unha xestión pública, eu o collería con máis... Pregaría que se collera con máis pinzas. É que temos que promover todo o contrario, o empoderamento dos veciños, o empoderamento da xente. Pero non me vou estender, coincido totalmente. Eu dixen para o caso en que non hai comunidade nin base social. Se tú me estás falando de comunidades que non só están constituídas, son que teñen a enerxía para plantexarse a restricción do consorcio convenio, non é o tipo de situación da que eu falei. Eu falo de situacións en que non existe comunidade. Non é que teña un proxecto alternativo para o monte, é que non funciona realmente. E ao final, sabes quen acaban tomando as decisións? As empresas de servizos forestais. Esa é a realidade, por non xa que eu coñezo. Entón, no caso que tú me comentas, obviamente, eu coñezo en concreto nos Ancares experiencias, por exemplo, de implantación de pastizais, e aquí é unha persoa que coñece bastante ben iso, magníficas, en terreos de montes veciñais e Macomún, para un uso por parte de unha parte dos comuneiros. E volvo á cuestión de que, históricamente, a actividade de todos os comuneiros estaba ligada ao monte. Oxe, a situación normal é que te encontrarás, pois, a mellor, nun pobo dos Ancares, como algúns casos que coñezo, hai dúas casas que están interesadas en poñer gando no monte. E a comunidade terá que buscar algunha forma de ceder, de forma facilitando ese aproveitamento. E ese tipo de cosas eran adaptacións do marco que eu decía antes e de flexibilizar o marco xurídico. Pois non vai a ser que os rentistas de fin de semana son os que acaban determinando o uso frente aos poucos que viven ali e queren utilizarlo. Pero eu estou totalmente de acordo con o que dixo. Simplemente eu falaba para outro tipo de realidades. É dicir, onde non hai comunidade e non hai quen tome as decisións. Quedan 3 palabras. Benigno, unha persona na última fila e este rapaz que está aquí na primeira fila. Pido máxima brevedade a todos porque son menos 10 e tenemos que comer en algún momento. Bueno, eu creo que o debate está moi interesante en que tardemos en comer ou non comamos, hoxe podemos pasar sen el, vamos a ver, e algúns incluso agradeceremos, porque é a ocasión a mellor de baixar algún quilo. Bueno, está prácticamente do que vou falar, máis ou menos está falado, pero creo que falta un detalle, ¿no? Falta un detalle. Vou reclamar en concreto, facendo un resumen final, digamos, a actuación da administración non como xestor, sino para facer digamos, cumprir unha certa débeda histórica que non acabou de cumprir aínda. E voume explicar. En primeiro lugar, recordar que decía o profesor Balboa, concretamente, que o problema non era o monte comunal, o problema que tiña, digamos, o gran problema para xestionar. O problema eran, pois, as propiedades privadas.
e era precisamente a situación de hiperparcelación que afecta, creo que o digo textualmente, que afecta a metade do territorio galego que imposibilita unha xestión mínimamente racional. Como vividor tamén nos anos 60 e 70 como rapaz, que experimentei directamente a vivencia na aldea, pois corroboro de pé a pá, e como técnico, como enxeñeiro tamén podo decilo. Entón, a que vou con eso? Bueno, pois vou ao seguinte. Concretamente, Edelmiro falaba dunha reforma que era preciso unha reforma agraria, entendín, creo, non? Eu estou seguro deso. Desde fai moitos anos, desde que eu vivía naquel momento, desde que son desertor do Arao tamén xa, antes de estudiar a carreira mismo. Pero que pasa? Pois hai que ir un pouco máis alá do monte comunal. O monte comunal ahora mismo estamos correndo o risco, xa falastes incluso, de que solamente vayan e imos chegar pronto, sobre todo en poboacións pequenas, como son esas xustamente as que volvemos a, digamos, reiteramos outra vez, é dicir, que xustamente os montes máis grandes onde maior cantidad deles hai é toda esa zona na cual o despoboamento é maior. É dicir, hai menor xente implicada históricamente e con raíces e que saiba de que vai aquelo, que xa viva ali, normalmente está fora, ou queda algún habitante, dous, e outros cuantos, uns cuantos que están facendo o que a veces di un deles, o cal leva unha distorsión completa do uso do monte comunal en moitos casos, por certo. Que é o que, digamos, como podemos, se é que se pode, por lo menos habrá que intentalo, parar ese éxodo total, a ver se conseguimos paralo ou volver atrás. Bueno, pois establecer unhas condicións mínimas que hai tempo, entendo, nos debe a administración, porque creo que se debe facer desde arriba. Son moi loables os intentos particulares que fixo cada un, algún saiu con éxito, outro non, de intentar facer unha explotación algo novo en sitios nos cuales a parcelación é total. Moi loables. Pero eso vale para un, para dous. E os demais, o resto, que? E ese que pode facer co monte, se xustamente o seu, digamos, a parte do seu traballo, mellor non é o monte, é un cacho de monte. Estamos falando de algo que temos que arreglar un pouco a nivel global. Se o queremos ver un pouco, abordar o tema un pouco, digamos, de forma seria. E esa abordaxe, pois, non se produciu aínda para esas zonas. É dicir, en todas esas zonas coinciden, sobre todo, desde logo as que máis coñezo, pois, son as de Ourense, tanto occidental como fundamentalmente a occidental, a baixa línea, como a oriental, pois a parcelación sigue sendo a mesma, digamos, de cando a economía en Galicia era precapitalista. Entonces, vamos a ver, fora de non promover precisamente a privatización do uso do monte, que sí, que estou de acordo con ela, pois temos que conxugar esa reforma precisamente con arranxar o que é privado, que é parte do monte que a veces non era comunal, non, é unha propiedade privada de toda a vida, xunto cos prados, xunto cas terras, xunto co regadío, etcétera, que sigue en mil anacos e que, se non se amaña de algún xeito, é difícil recompoñer o puzzle completamente. É dicir, non podemos ir ali, os que seguimos tendo raíces en moitos sitios destes, estamos ali a cada paso, pois faisenos moi complicado. Primeiro, intentar a veces entrar nunha comunidade de veciños que está manipulada por unha persoa. E digo manipulada, non manexada. De acordo? Non utilizada por, digamos, por unha xunta normal, sino manipulada, insisto. Benigno, procura ser verdade. Sí, acabo xa. Perdón. Bueno, segundo, evidentemente, o uso do monte ten que ir vencellado a outras actividades económicas que había que, de alguna forma, reimpulsar. Eu preguntolle, en particular, pois, a Edelmiro, se non cree que xustamente o principal, basicamente, era empezar non polo monte, non, polo agrario, en estas zonas, desde logo, con criterios de uso, sí. Sempre estuve de acordo en que fose con criterios de uso, pero non esquecernos de que toda ese montón de migallas de parcelas que temos son privadas. Bueno, tranquilos que os acabo rápido para que vayades. O da reforma agraria que eu comentaba está pensado principalmente para as terras de propiedade privada particular. O que pasa decía, os montes veciñais tampouco quedan a marxe, non porque haxa que alterar aí a estrutura da propiedade, senón, eu creo que sí algo do marco institucional, de arreglar do xogo, non? A propia figura do comuneiro, ahora vou brevemente ao das privadas, pero a propia figura do comuneiro está pensado para unha realidade distinta na lei do que é a realidade actual, o da casa aberta con fume.
Ahora que, se vou de fin de semana, ten fumo ou non ten fumo? En todo caso, eso obriga, non digo, sin cuestionar a esencia, mirar como, e o horizonte ten que ser, eu creo, maximizar a aportación que fan ao benestar en sentido amplio das colectividades dos montes. Sobre a reforma agraria en terras de propiedade privada, eu creo que aí é onde hai que actuar, pero por si o de reforma agraria, así que isto ten connotacións, iso na América Latina, non sei, ou aquí en España, primeiro, terceiro, 20, e menudo momento para sacar o tema. Bueno, por si acaso, desfacer calquer visión de... Non plantexo nada radical, senón bastante gradual, e, de feito, hai mecanismos que van nesa línea. Básicamente, sin tocar a estrutura da propiedade, condicionar de que un non pode facer, establecer normas claras e aplicalas de que un non pode facer o feito de ser propietario o que queira coas terras. E que hai certas normas en función da necesidade da colectividade que se teñen que impoñer o teu dereito como propietario individual. Exemplo disto, na Lei de Creación do Banco de Terras de 2007, e iso mantense, na actual, na nova Lei de Mobilidade de Terras, a pesar de que se modifican outras cousas, un elemento clave non é o do Banco de Terras, o elemento clave é o réxime sancionador o mantenimento de propiedades abandonadas. Non por coa idea de multar a todo, non, é como a Guardia Civil de Tráfico. Tú podes ir a 140. Ahora, o día que te pille, sobre todo, se dou instruccións ao equivalente da Guardia Civil de Tráfico neste claro, de que, como pilles a un a 200 e ademais con perigo para outro, eso lo empapelas. E no momento en que empapelas a 10, empezas a crear unha percepción social de que un non pode seguir facendo o que quere. Non estou falando dese tipo de cousas, cando digo a reforma agraria. Ou, no caso da SUS, for unha figura desaparecida, e ao mellor non era máis adecuada, pero entón que se estableza outra, que recolla un principio fundamental que a diferencia das actuales sociedades de fomento forestal. E é que a pertenza ou non das superficies a esa forma de xestión colectiva era, en xeral, voluntaria, pero unha vez que había unha maioría de superficies nun perímetro cun proxecto de aproveitamento, os minoritarios que estuveran dentro foran descoñecidos, medio coñecidos, medio pensionistas, tiñan que amoldarse. E dices, que radical? É un mecanismo que todos aceptamos en España na xestión das superficies urbanas. Os SUMPs, mira tú que radical eran os das... Eso. Bueno, pois iso son elementos, para min, mecanismos moi básicos, graduais, para ir facendo unha pedagogía social no sentido positivo, que temos 1.700.000 propietarios de fincas rústicas, temos 40.000 explotacións de certa dimensión, non digo que iban exclusivamente da agricultura. A cuestión é, e silvicultores profesionais, moi poucos. A cuestión é, como facemos para, sin tocar as terras, a propiedade dese 1.700.000 propietarios, esas fincas poñeras a disposición, ben dos 40.000 familias que siguen tendo unha actividade agraria importante, dos silvicultores profesionais que haxa ou podan poñerse. No caso das terras de propiedade privada individual, eu creo que é o reto. E cando falo de reforma agraria, refiro máis, digo, para non meterme en máis charcos e xerar un novo tipo de conflictos para que os estou de aquí. Ana. E na última fila había unha persoa aí, esa rapaza. Ben, todas as intervencións moi interesantes. Eu quería facer 3 brevísimas preguntas e unha observación. A primeira era sobre que opinan da característica do réximen dos montes veciñais en Galicia de que sexan imprescriptibles, é dicir, que podan reclamarse en calquera momento, mentres que, por exemplo, na Lei de Baldíos de Portugal establecese un límite. En segundo lugar, sobre a condición de comuneiro, fíxese aquí fincapé no requisito da residencia, pero dende o 2006 a Lei de Dereito Civil de Galicia exixe, ademais, que o comuneiro, sexa, ademais de veciña ou veciño, titular dunha explotación económica, sexa de produción ou de consumo, non? Que opinan tamén deste novo requisito. En terceiro lugar, antes preguntábase sobre a xestión dos montes. Tamén na Lei de Montes de Galicia de 2012 establecese o obrigatorio reinvestimento de parte dos beneficios do monte no propio monte, é dicir, esa parte que pode chegar ata o 40% dos beneficios non poden repartirse entre os comuneiros, senón que ten que ir ao monte. Ben, pois, tamén que opinan sobre isto. Respecto da observación, que vou a ser concisa, antes dicíase que o réximen dos montes veciñais é Mancomún, unha comunidade de tipo xermánico que era arcaica.
Ben, normalmente creo que debe distinguirse entre o que é a institución e o que é a regulación xurídica desa institución, non? Porque outro tipo de comunidade é xunto a xermánica ou en mans común, outro tipo de comunidade, a comunidade por cotas, por indiviso ou romana. Bueno, xa creo que a denominación dá unha pista de que ten máis de 2000 anos, entón moderna, pois, non sei, é relativo. Outra cousa é que si esa regulación se xa obsoleta ou se xa aceita das necesidades actuais. Ben, grazas. Como historiadora non teño espazo. Bueno, o único que sí que creo que como comuneiro certamente coa residencia ten resolto. Ahora mesmo non se exixe ningún tipo de actividade específica para lograr ser un comuneiro nas comunidades galegas. Esa titular, mobilidade económica. Sí, pero se pide algo máis que residencia. Pídese residencia, pero quero dicir, hoxe en día, na acción diaria, non é un requisito básico, quer dizer, é un requisito legal como de residir ali habitualmente e non só ir os fines de semana, pero certamente nas comunidades, digo, porque non genera ningún tipo de conflictividade. Será necesidade, é bastante. Pois non suficiente, por exemplo, nos últimos anos non foi suficiente como para que chamara a atención por volumen e tal. Claro, 2006, entonces ainda, claro. Pero ainda, quero dicir, ainda non crea unha suficiente conflictividade como para que sexa semellante, por exemplo, a outras que sí que comentamos, non? E o que sí que é certo é que, igual que eses de fin de semana que pertenecían á comunidade anteriormente son asimilados, moitas comunidades con eso sí non teñen problema, non están poñendo problema. Outras se ve que sí a partir de agora, as máis activas, probablemente, non? Pero nos lugares onde hai máis hectáreas, que son os lugares de despoboación, esa digamos, esa non acción, non actividade agrícola ou gandeira, de momento, nas fontes que consultamos, de momento non é unha cousa visible, non? Estáse adaptando que ao residir sexa suficiente, non? Non digo que na lei, pero sí na práctica. Bueno, nos repartimos la tarea y yo respecto a la imprescriptibilidad, aunque no puedo decir mucho sobre los montes vecinales en mano común, porque hay especialistas aquí que saben más de esto, únicamente llamaría la atención sobre el hecho de que la legislación general española, los comunales son imprescriptibles. Claro, es una cosa, no es exactamente lo mismo, pero eso te está marcando ya, te está dando un marco general al que se adapta, entiendo, la legislación sobre montes vecinales en mano común. Y además eso está arraigado en la Constitución, ¿no? Está escrito en la Constitución. La imprescriptibilidad, inembargabilidad e inalienabilidad de los bienes comunales con posibilidad luego de modificar su... A los bienes públicos demaniales, no a los bienes privados. No, por eso decía que podía haber diferencias. Sí, sí. Pero la Constitución habla de comunales, explícitamente. Comunales, bienes de dominio público y comunales. El artículo 178 puede ser, no lo recuerdo bien. No, unha consideración breve, non sobre o de imprescriptibilidade, pero realmente ten que ver con outras características dos montes veciñais que é inembargabilidade. Bueno, eu son partidario de manter estas características da figura, porque senón sería... Pero si é necesario buscar mecanismos para que eso sexa compatible con decisións que poden ser necesarias para desenvolver novas actividades. Por exemplo, tú non podes establecer o monte veciñal como garantía dun crédito. Iso require desenvolver, dentro das medidas de apoio aos usos dos montes veciñais, algún sistema de avais desde o ámbito público que permita acceder a esos créditos. O mellor se hai iniciativas. Cando eu decía o de novedades no marco institucional para adaptalo, refírome a este tipo de cousas. Non tocar, es decir, reforzar a propiedade veciñal, pero mirar que mecanismos se necesitan para que eso sea compatible co funcionamento da economía. Oxe, porque senón, os montes veciñais, que se pode reinvertir? A aportación dos comuneiros, a miña experiencia, e teño falado con bastantes comunidades, a disposición dos comuneiros a poñer diñeiro do seu bolsillo para investimento é nula.
Non poden pedir créditos, por tanto, o único que hai é o reinvestimento do monte, o reinvestimento de rendas obtidas. Cando non as hai, de onde sae? A comunidade queda paralizada e pode ter as mellores intencións do mundo. Ben, isto é un problema real que temos que abordar. E iso, en parte, ten que ver con que o carácter aberto da comunidade para algún tipo de aproveitamento será problemas. E as comunidades terán que, non sei se require alguna modificación no marco normativo, pero sí que nos estatutos das comunidades ao mellor certas cousas quedarán claras. Porque se eu me plantexo, teño o dilema, reinvertir ou repartir as rendas, os beneficios. Ainda que isto vai moito por zonas. Hai zonas de Galicia onde o reparto prácticamente nin se plantexa, excepto se hai unha expropiación por unha autovía, que entón sí que... Pero, se se plantexa este dilema, hai unha cuestión. Eu, como comuneiro, opto por reinvertir frente a eu poder cobrar algún diñeiro para xerar unha riqueza que é aberta para que pasado mañá chegue calquera e se incorpora á comunidade. Eu creo que iso plantexa un problema, sendo realistas. E habería que buscar a forma de como se hai un capital acumulado, non sei. Ao mellor estou metendo en máis sardins, pero eu creo que se un pensa que motivación ten para promover un maior uso do monte, onde non hai unha motivación máis colectiva organizada, e iso hai, sobre todo, onde hai comunidades de montes. Estou pensando sobre todo ao sur da provincia da Pontevedra en Sear, que, digamos, xente que non vive casi ninguén xa da agricultura, pero un espírito de colectividade moi forte. Entón, aí, digamos, faise un bo aproveitamento en nome diso. Noutras zonas de Galicia, eu creo que non necesita integrar de algún modo os intereses privados na xestión dos comuneiros, estou falando, no funcionamento da comunidade. E, en todo caso, da inembargabilidade e como iso é compatible cunha sociedade en que boa parte do investimento se financia con crédito, eu creo que é unha cuestión que é necesario abordar. Bueno, eu non comemos. Vou a abusar un pouco da miña postura para comentar a última cuestión que apuntaba esta persoa, que é o tema do reinvestimento, que iso está na Lei de Montes. E é unha opinión persoal, considero demasiado intervencionista. Estamos falando do 40% do ingreso e, sobre todo, o que me parece máis peor é que é o concepto de monte, de tal xeito que o reinvestimento ten que estar ligado a determinadas actividades e non o reinvestimento na comunidade, que é algo que viñan facendo desde por tradición, moitos destos montes. E eu creo que iso é unha das cuestións que pode, e xa non digamos o decreto posterior que ordena tal, que, bueno, que hai cousas que son, eu primeiro deslindaría e despois ordenaría, pero, bueno, quero dicir que iso é unha cuestión que igual tería máis sentido que debatíramos mañá, porque eu creo que vai a xenerar bastante debate. No, pero hai outra, hai outra persoa que... Na lei da Vega hai excepcións a prescripción e a posibilidade de venta. Hai que ler as leis antes de facer afirmacións gratuitas. Agora ten hai unha última palabra pedida porque son 10. O tema é apasionante, pero temos que cortar en algún momento. Entón, aquí na primeira fila. Bueno, eu quero ser moi breve e facer preguntas moi concretas. A profesora Cabana quería lle preguntar. Bueno, falaba da resistencia pasiva ou de usos cotiás durante os anos 40 e 50 e falaba que despois, durante os anos 60 e 70, foi unha resistencia máis aberta, non? E a miña pregunta é se nalgúnas zonas, ainda que na xeralidade houvese este cambio de resistencia, se houve algunhas zonas, pois igual máis despoboadas ou máis rurais, onde non tiña o Estado a capacidade de coerción nas que se seguiu a levar a cabo esta resistencia pasiva ou de usos cotiás, e se esta situación, no caso de que existise, tamén se seguiu levando a cabo despois do remate do franquismo. Ao profesor Lana, queríalle preguntar acerca da súa posición do paper de Garrido, do que el falou, porque aínda que sí que ten certa, na miña opinión, penso que ten certa razón na idealización do libro de Governing the Commons de Ostrom acerca da democratización das sociedades de regantes,
Tamén é certo que nos principios de diseño institucional Ostrom deixa moi claro que non son rígidos e que ela fala de certa capacidade de decisión, non fala unha democracia plena. Esa, por último, ao profesor Delmiro, quería preguntar que especificase isto último que dixo da incapacidade das comunidades para pedir créditos, porque teño entendido que algunha das que coñezo sí que ten pedido algún crédito. Moitas gracias a todos. Vamos por orden, entón. Bueno, en canto da resistencia cotea que comentaba, é evidente que seguramente sí que seguiu a existir, pero debido a que había aberta ou xa había canles institucionales preparados para canalizar ese descontento, a resistencia cotea foi, polos investigadores, polo menos rastrexada. A resistencia cotiá é algo que dá a nivel de demostrar históricamente moi difícil, non? As fontes e demais complícanos moito o acceso a poder dicir cuán importante é en número, non? Solo as multas e a súa represión son o que nos dá información da súa existencia. E debido a que isto se minimiza moitísimo nos anos finais do franquismo, o que vemos é que as comunidades optaron por outras vías e non por esta. Que existiron? Seguramente sí, porque a resistencia cotiá non vai solo contra un réximen dictatorial nin impositivo, hai resistencias cotiás no ámbito da democracia, por tanto, é fácil responder que sí que existiron, pero verdadeiramente non temos un nivel de documentación das mesmas que nos permita saber en que grado, e desde logo non masivamente como foi nos primeiros anos que podemos demostrar 40, 50, incluso 60 hasta o período de devolución. Intentaré ser sintético, aunque no sé si lo lograré una vez más. Garrido tiene razón en la crítica que le hace a Ostrom en cuanto a la fuente que utiliza Ostrom, que además es uno de los ejemplos que describe en detalle y en el que todos prácticamente caen, que es la idealización del Tribunal de las Aguas de Valencia. Se toma el regadío español o el regadío levantino como si fuese la Huerta de Valencia y el Tribunal de las Aguas. Y lo que señala Garrido es que Glick la lectura que hace Ostrom de Glick, que la toma al pie de la letra, no toma en cuenta algunos aspectos importantes, como el hecho de que la mayor parte de los cultivadores de la huerta eran enfiteutas y quienes tenían derecho de representación en el Tribunal de las Aguas eran los propietarios, y los propietarios no coincidía cultivador con propietario. Entonces, en eso tienes razón. Pero, más allá de eso, insisto en que en esa idealización del comunal que algunos han señalado, hay más, o tiene más que ver con los lectores de Ostrom que con la propia autora, que lo señalaba. En cualquier caso, esto de los principios de diseño, ella también insistió en que no deben ser tomados como una receta para el desarrollo. A ver, ¿usted cómo quiere desarrollar su país? Pues tiene que constituir comunidades con estas características, ¿no? Ella señaló que era el resultado de destilar los rasgos comunes en aquellos casos que habían pervivido a lo largo de mucho tiempo. Con lo cual, finalmente acabó hablando más que de principios de diseño, de buenas prácticas. De hecho, en el discurso del Nobel dice explícitamente que hay que tomarlo como buenas prácticas y no como una receta. Luego hay otros problemas que tienen que ver con tomar la pervivencia, el hecho de que algo se mantenga en el tiempo como un síntoma o como un indicio de éxito social o ambiental, porque puede tener que ver con otras cuestiones que afectan las relaciones de poder, pero eso es otro tema. No, moi breve. Pode que existan comunidades que soliciten préstamos, pero o que impide a inembargabilidade ofrecer como garantía o monte. Tens que solicitar o crédito ofrecendo garantías persoais dos comuneiros. O bueno, outro digo, pero o mío que se me ocurre é dizer, que les sexan os que responden se non hai devolución do crédito. Pero sí. Bueno, pois agradecer a todos o feito de estar aquí toda a mañá tan atentos e nos vemos outra vez ás 4:30, vale? Sí. Británica. Puntualidade, que non tuvo a mesa.